Puigdemont rompe con Pedro Sánchez e avisa de que a partir de agora Junts pasa a oposición. Carles Puigdemont advirte ao PSOE que non poderá gobernar. Está previsto que a militancia ratifique a ruptura este xoves. O Sergas vai citar as persoas entre 55 e 74 anos fumadoras ou que deixaron o tabaco nos últimos 10 anos para facerlles un cribado de cancro de pulmón. Faráselles antes de xuño un TAC para detectar se hai tumor. As redes sociais revolucionan o sector inmobiliario abrindo mercado a través do contido audiovisual. Chegar ao cliente e facilitar as visitas aos inmobles sen necesidade de desplazarse. Unha opción en auxe. Boas noites. A presidenta de Extremadura adianta as eleccións o 21 de decembro, na metade da legislatura. María Guardiola asinou esta tarde o decreto de convocatoria electoral ante a imposibilidade de sacar adiante os presupostos autonómicos despois de que Vox e o PSOE presentaran emendas á totalidade. A presidenta responsabiliza os do bloqueo e non esperou o debate das contas no Parlamento para convocar as eleccións. Desde a dirección do Partido Popular aplauden a que consideran unha decisión valente e coherente. En política hay dos caminos, construir o bloquear. Y nosotros en todo momento hemos decidido construir. Sin presupuestos no tenemos herramientas que permitan que sigamos creando empleo, que sigamos mejorando los servicios públicos y que sigamos protegiendo a las familias. Unha noticia que chega ao mesmo día en que a dirección de Junts rompe co PSOE. A formación de Puigdemont avisa que a partir de agora estará na oposición. A decisión tomárona nunha reunión en Perpiñán e será sometida esta semana á votación da militancia. Os socialistas din que a respetan e manteñen a mantendida. A ruptura de Junts co PSOE fai saltar polos aires o pacto de investidura. Os de Puigdemont anuncian que pasan á oposición. Acusan os socialistas de incumprir reiteradamente os acordos e da falta de avances en cuestións clave como a transferencia de competencias ou a amnistía. El PSOE ha trencat l'acord d'investidura a consciència. No pot dir que no estaven avisats. A diferència d'altres, insisteixo, nosaltres no estem disposats a continuar ajudant un govern que no ajuda Catalunya. Ni aquest govern ni qualsevol altre. A decisión é firme, pero será sometida á votación da militancia entre o mércores e o xoves. El qui ens ha de respondre què pensa fer partidari és el Partit Socialista i el senyor Pedro Sánchez. No tindrà pressupostos, no tindrà capacitat per governar. Podrà ocupar poltrones, però no podrà governar. Desde o PSOE manteñen a mantendida o diálogo con Junts. Nosotros respetamos las dinámicas internas de todos los partidos políticos, de Junts per Catalunya también. Hay diálogo, hay mano tendida, hay negociación y vale la pena. A dirección socialista di que no que está nas súas mans, tanto o partido como o goberno están cumprindo con todo o que pactaron con Junts. Sumar exíxelle ao PSOE que non acepte prolongar a vida das centrais nucleares en España tras a solicitude de Iberdrola, Endesa e Naturgy de manter 3 anos máis a actividade de Almaraz. Os de Yolanda Díaz lembranlles os seus socios de goberno que así o asinaron no acordo de investidura e que deben cumprilo. Alargar el calendario de cierre de las nucleares es poner en riesgo futuras inversiones en materia de energías renovables y es algo que no podemos tolerar. Y por ello, hoy desde Sumar le queremos pedir a la vicepresidenta tercera del Gobierno, a la ministra Sara Agesen, y exigirle que no acepte la modificación ni un solo día del calendario de cierre de las nucleares. O Tribunal Supremo apoia a petición de fianza que o xuíz Hurtado impuxo a Álvaro García Ortiz. A Sala de Apelacións do Tribunal desestimou o recurso presentado pola Avogacía do Estado contra ese depósito de 75.000 euros que Hurtado estableceu pro fiscal xeral do Estado. Unha cantidade destinada a cubrir as eventuais responsabilidades civís que pudesen recaer sobre García Ortiz no xuízo que comeza o 3 de novembro. O fiscal xeral sentará no banco dos acusados pola presunta filtración de datos do empresario Alberto González Amador, parella de Isabel Díaz Ayuso. O Consello de Ministros aproba mañá a nova lei de axuizamento criminal e un dos cambios que introduce supón ampliar de 4 a 5 anos os mandatos dos fiscais xerais. A reforma tamén implica que a instrución dos casos penais pase de xuíces a fiscais e non permitirá que comparezan sindicatos e partidos como acusación popular. Cambios que non convencen a maior parte das forzas parlamentarias nin asociacións de xuíces. Es ahora o nunca.
Será agora e será en cuestión de horas. Este martes o Consello de Ministros aproba a nova lei de axuizamento criminal. Fíxose agardar, chega para sustituir a actual redactada en 1882. Supón un cambio radical na instrución de casos penais, daralles máis poder aos fiscais que se farán cargo das investigacións. En todo el mundo occidental la lleva la Fiscalía, con un juez de garantías. El será quen decida todo sobre todas as decisións que tome o fiscal. Los jueces han de estar para juzgar y para ejecutar lo juzgado. A reforma tamén traerá novidades na acusación popular. Serán expulsados partidos políticos, sindicatos e asociacións. Os cambios alcanzarán a máis o fiscal xeral do Estado. O seu mandato vaise ampliar un ano. Pasará de 4 a 5 para que non coincida coas legislaturas. En Podemos son escépticos. Creemos que los problemas de la justicia no se solventan reformando la ley de enjuiciamiento criminal. A reforma entrará en vigor o 1 de xaneiro de 2028, polo que non lles afectará os casos que están en trámite. A xuíza que investiga a Dina de Valencia pide a listaxe de chamadas que fixo ese día Carlas Mazón. Eses datos xa foron entregados pola Presidencia da Generalitat á Comisión de Investigación aberta nas Cortes. A xuíza tamén ordenou a unha empresa de teleasistencia que conserve as grabacións de chamadas e comunicacións con falecidos pola Dina que eran usuarios do servizo de teleasistencia. A 2 días do aniversario da Dina, o presidente da Generalitat pediu evitar o ruído político nunha semana, dixo, tan dura. O presidente arxentino Javier Milei sae reforzado das eleccións legislativas celebradas onte. O seu partido obtivo máis do 40% dos votos, o que lle dá máis poder para executar o seu programa de reformas. Os mercados tamén celebraron unha vitoria da que dependía o rescate financeiro pactado con Donald Trump. Ninguén esperaba o acontecido este domingo na Argentina, sobre todo porque hai mes e medio as eleccións provinciais supuxeron un duro correctivo para Javier Milei, pero onte case o 41% dos argentinos avalaron os 2 anos de axuste económico do presidente. Sabemos que isto implica un esfuerzo y queremos seguir cruzando el río. La gente creo que quería un cambio. Contenta, confiada en que las cosas van a ir cada vez mejor. Es muy difícil generar los cambios tan grandes que se hicieron en tan poco tiempo. La Libertad Avanza, o partido de Milei, triplicou a súa ata agora escasa representación no Congreso e no Senado. Seguen necesitando apoios para as reformas, pero quítalle a oposición o poder de veto. Los argentinos mostraron que no quieren volver al modelo del fracaso, al modelo de la inflación. Los argentinos le dijeron, basta al populismo, populismo nunca más. Unha das claves da vitoria de Milei foi o rescate de 40.000 millóns de dólares ofrecido por Donald Trump, pero condicionado a que gañara estes comicios. No creo que nuestros compatriotas realmente estén a favor de que el presidente de Estados Unidos venga a decir lo que nosotros tenemos que hacer. Non pensan o mesmo os investidores. A Bolsa de Bos Aires celebrou a vitoria de Milei cunha suba do 32%, o mesmo que perdera no que vai de ano. Os ministros de Pesca da Unión Europea analizan hoxe o recorte nas cotas da xarda proposto polos científicos, que recomendan reducir as capturas ata un 70% para o ano que ven. O sector galego e o ministro español rexeitan a medida, María. Sí, o sector avisa de que un recorte dese calibre sería devastador para a frota galega, que podería perder boa parte da súa actividade e emprego. O ministro Luís Planas cualifica a proposta de excesiva e moi difícil de asumir. Reclama que tamén se exixa o mesmo esforzo a países fora da Unión, como Noruega, o Reino Unido ou Islandia, que pescan sarda sen respectar as indicacións para preservar a especie. España pide á Comisión Europea que impoña regras comuns para todos e que garanta unha repartición xusta das cotas para protexer a sustentabilidade da especie e do sector. O Sergas vai citar as persoas entre 55 e 74 anos fumadoras ou que deixaran o tabaco na última década para facerlles un cribado de cancro de pulmón, Gloria. Sí, co obxectivo de que Galicia siga sendo pioneira nos cribados de cancro, a Xunta vai estender a toda a comunidade o cribado de cancro de pulmón. En total, o Sergas vai chamar unhas 49.000 persoas. Ata agora, este cribado de cancro de pulmón probouse con éxito na área sanitaria da Coruña. Aquí diagnosticáronse 5 casos de cancro, a maioría deles en fases iniciais.
Xa este mes o Sergas comezará a convidar a través de mensaxes de móvil os candidatos para participar neste cribado, persoas de entre 55 e 74 anos, fumadoras ou que deixaran o tabaco hai menos de 10 anos. Ten que ver coa intención de seguir consolidando a Galicia como referente en moitos dos cribados relacionados co cancro que se fan a día de hoxe en España. Van citar unhas 49.000 persoas e as que cumpran os requisitos faráselles no primeiro semestre do ano que ven un TAC de dose baixa para detectar se hai tumor. En caso de nódulo, realizaríanselles máis probas para saber se son ou non falsos positivos. Isto é importante porque en algúns casos pois pode diagnosticarse a enfermidade nunha fase na que se pode curar. Así pasou no programa piloto deste cribado na área da Coruña, onde detectaron 5 casos en fase inicial entre os 273 participantes. Xa digo, o acordo de hoxe é estendelo tamén como proba piloto ao resto das áreas sanitarias e, se funcionara eficazmente, como así esperemos, con eso a Consellería de Sanidade avaliará a viabilidade de incluir este cribado na carteira de servicios xerais que ofrece o Sergas. Esa carteira xa ten consolidados os cribados de cancro de mama, colo de cérvix e colon. O alcalde nacionalista de Vilar de Santos presentou a súa dimisión por motivos persoais. Rubén Colmenero deixa a alcaldía tras 8 meses no cargo. Asumir o bastón de mando en febreiro tras a renuncia do anterior rexedor Antonio Míguez. A dimisión será oficial nun pleno extraordinario do que sairá o novo alcalde elixido pola Corporación Municipal, formada por 6 concelleiros do BNG e un do Partido Popular. Preocupación no sector gandeiro pola dermatose das vacas que medra en Cataluña. Para evitar que chegue a Galicia, suspéndense os mercados de gando como mínimo durante 3 semanas. Feiras, concursos, poxas, calquera evento que supoña unha reunión de gando bovino está prohibido en Galicia polo menos durante os próximos 21 días. Encarecidamente pedimos aos transportistas, aos tratantes, aos mataderos, ás industrias cárnicas que exixan as certificacións do cumprimento da desinfectación. A recomendación é limitar durante un mes e medio os movementos de animais. Se veñen de fora directamente aos matadoiros ou do contrario deben pasar unha corentena de 21 días con vixilancia veterinaria diaria. Proíba a entrada de animais nas granxas porque tenían que estar inmovilizados durante 21 días. Nos ainda pensamos que había que ser máis contundentes. Antes de que cheguen as temperaturas baixas que impidan o movimento do mosquito, das moscas, etc., nos parece absolutamente necesario tomar medidas de restricción dos movimentos. Estamos moi preocupados por a aceptación desta enfermedade. Se chega a Galicia será a ruína do sector leiteiro e cárnico. Hoxe todo o sector facía desde esta reunión en San Caetano un chamamento a ser estritos no cumprimento. E facer, da man da administración o que nos indica. Piden tranquilidade aos consumidores porque é unha doenza do gando. Non se transmite aos humanos nin consumindo produtos lácteos ou cárnicos. Pero se aparecese un positivo exixe o sacrificio de toda a explotación. Os concellos afectados polos incendios van recibir 5 millóns de euros en axudas da Xunta para reparar os danos nas infraestructuras municipais. Serán 46 os concellos beneficiados destes apoios que tamén compensarán os gastos das entidades locais e veciños durante as tarefas de extinción. E o que pretendemos non é máis que estar ao lado dos afectados polos incendios, neste caso ao lado dos concellos, para que podan reparar canto antes todas aquelas infraestructuras que puideron resultar dañadas por estes incendios, pero tamén ao lado dos veciños, que tamén colaboraron en moitos destes incendios, que estiveron a pé cos servicios de extinción. Educación anuncia a convocatoria de 1.500 novas prazas de profesores. Desta forma, Galicia seguirá sendo unha das comunidades con menor taxa de interinos. Avanzou no conselleiro Román Rodríguez no Parlamento. Pendentes de pechar aínda a cifra de xuberación, podemos avanzar que no ano 26 convocaremos unha nova OPE, un novo proceso de oposicións cun nivel en torno a 1.500 novas plazas de profesores funcionarios, cubrindo de novo o 120% que nos permite o Goberno Central. Renfe reforza o servizo de trens no eixo atlántico. Aumentan as prazas nos servizos de media distancia entre A Coruña e Vigo. Patricia.
Sí, Renfe acaba de anunciar que a partir do próximo luns, día 3 de novembro, os trens de media distancia que unen a Coruña con Vigo ofertarán 4.600 prazas máis a semana, son 657 cada día. Farano duplicando o número de vagóns nestes trens que circulan polo eixo atlántico. Di Renfe que o obxectivo é reforzar sobre todo aqueles traxectos con máis demanda, os de horas ou días punta. Hai que ter en conta que o número de viaxeiros que utilizou o ano pasado, no 2024, estes trens que cubren este traxecto entre a Coruña e Vigo foron 5.300.000 e isto convertiu este corredor no máis demandado da rede ferroviaria española. Grazas, Patricia. Comezou o xuízo polo crime de Coia. Xulgan un home por matar outro dun disparo na cara en abril do ano pasado. Hoxe compareceron as primeiras testemuñas e as partes expuxeron as súas versións dos feitos. Vigo, Mónica Fernández. Si, o xuízo comezou con sobresaltos esta mañá, primeiro porque un dos membros do xurado tivo que ser relevado por un suplente ao revelar que coñecía o acusado. Ademais, o procesado tivo que ser trasladado a urxencias por atoparse indisposto. A primeira hora desta tarde arrancaba por fin o xuízo coa declaración de distintas veciñas do acusado que xa recoñeceu dispararlle a vítima cunha escopeta. As testemuñas declararon que o procesado recibía ameazas frecuentes por parte da vítima no seu domicilio. O acusado enfrontase apenas de entre 10 e 25 anos, dependendo de se homicidio ou asasinato. O xuízo continuará celebrándose aquí na Audiencia de Vigo ata o próximo xoves. O xuízo polo crime de Coia retomouse esta tarde co testemuño de varias veciñas do acusado. Explicaron que a vítima adoitaba acosalo e que non era o primeiro incidente entre eles. A nai do reo relatou unha agresión previa cunha pedra. Apuntalan así a versión da defensa que sostén que o acusado actuou movido por un medo insuperable e en lexítima defensa, despois de que o falecido aparecese na súa casa armado cun coitelo. Aquí hay una cosa clara, es que mi defendido mató a una persona, bien. De ahí a decir que hay un asesinato, pues hay un abismo. Alega tamén que actuou baixo efecto das drogas e pide a absolución ou, cando menos, unha condena por homicidio. Pero a Fiscalía e a acusación particular creen que se trata dun caso de asasinato e reclaman penas de entre 22 anos e 10 meses e 23 anos e medio de cadea. Nós pedimos un delito de asesinato e máis un delito de tenencia ilícita de armas. O home está acusado de matar a vítima cun disparo de escopeta na cara en abril do ano pasado. O inicio do xuízo tivo que suspenderse dúas veces, unha porque un membro do xurado dixo coñecer o acusado e houbo que substituílo, e outra cando o procesado se sentiu indisposto e houbo que levalo a urxencias. A vista oral seguirá ata o xoves. Unha vez feito o reconto da droga, a policía confirma que son 4.000 os kilos de cocaína que había a bordo do mercante intervido preto de Canarias e que tiña como destino o Porto de Vigo. Polo momento, os únicos detidos son os 9 tripulantes do barco, pero agardan que a investigación que segue aberta leve ata os máximos responsables da rede. Os mandos policiais e o delegado do Goberno nas Canarias precisaron este luns a información sobre o alixo de cocaína intervido pasado día 22 a 600 millas das Canarias. Bueno, estamos hablando de una gran operación contra el tráfico de drogas, son 4.000 kilos. Pero cortada en el mercado, estamos hablando de más de 1.000 millones de euros. Estamos ante una organización de gran potencial. Proba diso é a transformación que realizaron no mercante con bandeira de Tanzania para agochar a carga. Os responsables policiais confirmaron que levaban meses investigando e que contaron coa colaboración da DEA estadounidense. De momento, os detidos son só os 9 tripulantes do buque abordado polos axentes do Greco co apoio da Armada, pero agardan a que a investigación leve ata os últimos responsables, tanto en orixe como en destino. Ahora empieza nuestra batalla contra esa gran organización, para la incautación de todos los bienes que genera este criminal negocio. Y bueno, los resultados los vamos a ver en unos meses en cuanto seamos capaces de detener al personal que está en tierra. Desde Galicia, o delegado do Goberno destacou os resultados do traballo policial que nos últimos meses deparou a incautación de máis de 10 toneladas de droga. Trátase dun éxito máis e creo que nas últimas semanas levamos a dicir grandes incautacións, pero tamén pequenas incautacións. Como digo, sempre estáse traballando a arreo para frenar a chegada de drogas a España.
Chegou o mal tempo e co horario de inverno faise antes de noite, polo que hai que extremar as precaucións na estrada. A DXT e a Garda Civil en Galicia insisten na importancia de levar as luces e os neumáticos en bo estado, Alejandro. Sí, por eso dende hoxe puxos en marcha esa campaña especial da DXT que pon o foco neses dous elementos tan importantes para a seguridade viaria. Por unha banda, os neumáticos para ter unha boa adherencia na estrada e tamén as luces para vernos e tamén para ser vistos polo resto de usuarios da vía. Segundo os últimos datos, a nivel nacional, alrededor d'1 millón de vehículos circulan con problemas nas súas rodas, por exemplo, circulan coa profundidade do debuxo por debaixo do límite legal ou tamén coas rodas mal aliñadas. Aquí en Galicia, no que vai de ano, faleceron 19 motoristas e tamén 10 peóns en accidentes de tráfico en vías interurbanas. Grazas, Alejandro. Hai 6 séculos que a comunidade xitana forma parte da nosa sociedade, un aniversario que serve para festexar os logros acadados como pobo, pero tamén para reivindicar o futuro. Iván Fernández. Cúmprense 600 anos da chegada do pobo xitano á Península Ibérica, unha efeméride que a Xunta de Galicia quixo de celebrar da man da Fundación Secretariado Xitano. No acto, o conselleiro de Presidencia, Diego Calvo, quixo destacar a importancia das entidades que traballan en axudar as persoas do pobo xitano a facer realidade os seus soños, a formarse e a asesorarse, e tamén apostou por seguir traballando na integración deste colectivo en eidos tan fundamentais como a vivenda, a saúde ou mesmo o emprego. O acto, a celebración, tivo lugar no Teatro Principal de Santiago e nela a conselleira de Política Social e Igualdade, Fabiola García, fixo entrega duns galardóns a todos os estudantes xitanos que este ano remataron os seus estudos obrigatorios. Levan moitos anos aquí con nos vivindo, aportando moito á cultura e entón, bueno, nos parece moi relevante que a sociedade en xeral o saiba e, sobre todo, pues, que se recoñeza, non, esas aportacións que teñen feito culturalmente. Se fixeron moitas cousas ao longo dos últimos anos, houve moitos esforzos por parte de todos, pero queda un camiño importante por percorrer, unha integración no tema da vivenda, no tema da educación, unha integración total, na que todos temos que seguir aprendendo e temos que seguir mellorando. TikTok, Instagram ou Facebook convertidos en escaparates das axencias inmobiliarias. Cada vez máis o sector recorre á publicación de vídeos das vivendas que saen ao mercado para vender ou alugar. Zona de descanso, para tomar el sol, para leer, mira que vistas máis despejadas. As redes sociais son ferramenta de traballo pro sector inmobiliario. Aseguran que en TikTok onde maior conversa se xera. Ahora xa non só é dirixido a propietarios, senón a inquilinos e a compradores. É dicir, anunciamos todo, aquí tedes todo o que nos vai entrando. Xa nos van chamando propietarios, mira, eu tamén quero vender, mira, eu teño para alquilar, como podo facer? Un grande escaparate que permite evitar intermediarios, as operacións péchanse case sen publicidade. No momento en que estou, por exemplo neste, que estaba na playa de Oza, lle dou o vídeo a compartir, e non lle mando primeiro ao meu compañeiro, xa non lle merece a pena publicarlo en Fotocasa Idealista. Como é todo tan rápido, entonces publicas, empeza a escribir xente que queren ver xa, todo ten que ser xa. Ao día seguinte igual xa non está dispoñible. Hoy os traigo esta casa recién salidita al mercado. Unha dinámica que tamén responde ao momento actual do mercado inmobiliario. O problema hoxe en día é que non hai oferta. Oferta escasa fronte a unha demanda forte. Nesta inmobiliaria mesmo reciben peticións desde o estranxeiro vía redes sociais para mercar vivenda en Galicia. Podemos atopar piso a través do móvil e tamén parella. Ademais, a aplicación de citas máis coñecida e descargada do mundo xa está disponible en galego. Tinder acaba de incorporar a nosa lingua aos 60 idiomas que emprega. Ao sumar o galego, Tinder pretende fomentar a equidade lingüística e ser unha aplicación accesible a máis persoas dun xeito máis auténtico. A aplicación de citas máis grande do mundo segue medrando e acaba de incorporar 11 novas linguas, entre elas a galega. Sí que noto que aínda hai un montón de apps que non están en galego e eu, por exemplo, que teño móvil en galego, por defecto cámbianseme o inglés e non me gusta nada, entón, bueno, paréceme ben. Todo o que se pode empregar en galego sempre é unha boa noticia. Creo que o galego está ben que se amplíe a todos os ámbitos e pois se este é un caso máis, pois sempre está ben. Non atopamos os usuarios confesos de Tinder entre os galegos. Non, pero sabemos de xente que sí. Non nos fai falta. Estamos atontados todo con las aplicaciones, no hemos perdido la
la frescura que había antes, no sé por qué. Nah, me da pena porque va la sociedad a un lugar que no sé dónde narices vamos. Porén, Tinder asegura que os seus usuarios galegos poderán agora vivir a experiencia das citas na súa propia voz e de xeito máis auténtico, chateando e navegando na súa lingua materna. Se te podes mover na túa lingua, sempre vais ligar mellor, non? Claro, aparte o acento galego é moi bonito, é moi atractivo. Hai moita xente que fala galego e non só castelán, e xente tamén de Galiza ten que ligar, o sea que... Está moi ben, ademais que este o galego presente en todas as plataformas e pois moi ben que está presente en Tinder tamén. Tinder está presente en 190 países e dende o seu lanzamento deu lugar a máis de 100.000 millóns de coincidencias entre os seus usuarios, revolucionando o xeito de coñecer xente. Unha das imaxes do día chega de Vigo. O Porto recibiu hoxe un dos veleiros escola máis grandes de Europa e o espectacular bergantín alemán Roald Amundsen, unha xoia da navegación tradicional que naceu como barco pesqueiro reconvertido despois en buque tanque para a Marina da antiga República Democrática Alemá. Estará en Vigo ata o próximo 1 de novembro. E máis de 3 anos despois da publicación de Motomami, hoxe por fin escoitamos o novo de Rosalía. Isto é Berghain, que conta ca participación da islandesa Björk e do produtor estadounidense de música electrónica Yves Tumor. Poderemos escoitar o disco íntegro Lux a partir do vindeiro 7 de novembro. E hoxe, para o peche, a maldición de Tutankamón. O aristócrata inglés Lord Carnarvon levaba anos financiando as escavacións no Val dos Reis sen resultados. Canso de tirar os cartos, deulle un ultimato a Howard Carter, o arqueólogo a fronte do proxecto. E cando todo semellaba perdido, atoparon os chanzos que baixaban á cámara funeraria. Abriron o sarcófago hai xusto 100 anos. Era a primeira vez que alguén contemplaba un enxoval funerario exipcio intacto. A máscara dá idea da grandiosidade do faraón, 11 kilos de ouro macizo, pero antes falábamos dunha maldición. Nos anos seguintes foron morrendo persoas que participaran neste descubrimento. Non había tal maldición, eran os fungos presentes no corpo da momia os que mataron o aristócrata e 7 persoas máis que usaron interromper a viaxe eterna do faraón. Boas noites.